Señora Soya. Gracias, presidente. Y brevemente, porque coido que no hay ninguna nueva propuesta. Nos, efectivamente, como xa trasladei, estábamos de acordo nesa introducción do contrato social e desas melloras que se fixeron na medida en que, obviamente, houbo emendas de Alternativa Galega de Esquerda que foron aceptadas e transaccionadas, trasladaban dende o PSDG o contido de algunhas emendas, as nosas son prácticamente iguales, son as mesmas, porque asumimos as aportacións que os colectivos nos fixeron. Entendo que ademais, son os que traballan a diario neste ámbito e obviamente aí nada que dicir, pero non é verdade que se fixese un esforzo no relativo aos aspectos que tiñan que ver sobre esa prevalencia dos servizos públicos. Eu aínda estou agardando, e o digo con toda sinceridade, algo relativo a libre elección, o artigo 33 octis, e volto a repetir durante a ponencia, este grupo manifestou a discrepancia con que esa libre elección poidese servir para discriminar de maneira negativa aos servizos públicos. Se nos asegurou que eso non ia ser así, pero non quedaba nada por escrito. E o problema era que nin tan sequera ficaba por escrito que non existise unha discriminación para as entidades de carácter social a respecto das entidades privadas. Por tanto, eso é máis preocupante, privadas con ánimo de lucro, quero dicir, eso é máis preocupante cando dende a propia ponencia, dende o propio Partido Popular, se nos quere trasladar aquí que se intenta reforzar o papel das entidades de carácter social. Oiga, pois, entón, poño por escrito que non as vai afectar esa libre elección, nin sequera nese aspecto hubo coincidencia. Pero eu sinto trasladarlle que, obviamente, efectivamente, se fixeron algunhas propostas de transacción que non foron aceptadas. Pero por que non foron aceptadas? Porque eliminaban, precisamente, a discriminación positiva hacia os servizos públicos que este grupo parlamentar defende sempre, defenderá sempre, e que puña por escrito. Non xa digo, non temos ningún problema, e máis, obviamente, preferimos que se hai unha xestión indirecta, sexa para unha entidade sen ánimo de lucro antes que unha empresa privada. Eso queda fora do debate. Pero aquí non hubo ningún tipo de esforzo por garantir precisamente que os servizos públicos primasen. Me parece terrible que o argumento para non debatir nada de eso sexa que en ningún momento, cando se redactou a lei, se dixo que prevalecían os servizos públicos. Moi ben, pois fagámoslo agora. Cal o impedimento se non se fixo naquel momento para facelo agora? É incomprensible, realmente non se dá ningún argumento para non contemplar esa discriminación positiva entre comiñas. É dicir, o texto e leo a transacción, tal e como queda redactado, di, os servizos sociais prestarán as administracións públicas galegas a través de seguintes fórmulas: A, xestión directa; B, xestión indirecta no marco normativa reguladora dos contratos do sector público; C, mediante o regime de concerto social previsto na lei; D, mediante convenios de entidades sen ánimo de lucro. Bueno, pois non existe unha gradación, entre comiñas, que faga que vai a prevalecer o servizo público, e que no caso de que existisen recursos económicos e capacidade administrativa de crear un servizo público onde non o hai, que se xa obrigado. É dicir, finalmente, parece que o que menos importa é asegurar os servizos públicos e de calidade. Nos oímos defender por diante de todo. E, obviamente, en segundo lugar, as entidades de carácter social, as entidades sen ánimo de lucro, aí non hai problema ningún. Pero entendemos que non hubo ningún esforzo en chegar a ningún acordo neste aspecto. De aí, obviamente, a nosa abstención, porque sin ter ningún problema en que, obviamente, hai unha discriminación positiva no caso da xestión indirecta, non entendemos por que o único argumento que non é tal para dicir que non se pode poñer nada que prevaleza é que non se fixo cando se aprobou a lei inicial, a lei de 2008, oiga, e que nos impide facelo agora? Eu, sinceramente, non atopo o argumento por ningunha parte. Nos mantemos as emendas, entendemos que tanto, sobre todo a do BNG vai no mesmo sentido, a emenda número 1 e as outras entendemos que son aceptables, e nos posicionamos a favor, e mos votarás a favor, e obviamente, si isto remata así, imonos abster, porque entendemos que a función deste grupo é, sobre todo, traballar para que teñamos servizos públicos e de calidade. Nada máis, moitas gracias. Gracias, señora Soria. Grupo Parlamentario do Bloque Nacional.